A reforma da Praza das Américas de Noia terá continuidade cunha segunda fase na Avenida República Argentina. Esta obra, actualmente en fase de licitación, suporá un investimento de 90.000 euros e podería ser unha realidade a finais do mes de agosto. Que vai a permitir a pavimentación da Avenida República Argentina, vai a supoñer tamén unha mellora na sinalización no pintado desa travesía e tamén a incorporación de determinado mobiliario urbano. O que se busca é darlle unha uniformidade que se vexa pavimentado e con unhas circunstancias que permitan pois que toda esa travesía que confluye dende a ponte de San Lázaro ata o final da Avenida República Argentina pois se vexa mellorada na súa capa de rodadura, mellorada a delimitación das prazas de estacionamento, mellorado tamén o mobiliario urbano. Pero a mellora do barrio de San Lázaro non remata aquí, senón que o Concello pretende darlle continuidade ata a ponte de San Francisco. Terá continuidade próximamente con unha actuación que arranca dende o final da República Argentina ata San Breixo, Argote e Ponte de San Francisco, co cual unha das principais estradas de entrada a Noia de titularidade municipal e que sirve de desafogo tamén ao barrio de San Lázaro, pois verá ampliada a súa superficie, melloradas as condicións de seguridade viaria e vai a supoñer pois unha transformación visual importante tamén no relativo ao que é unha zona na que se ven facendo actuacións parciais ao longo dos últimos tempos, pero que agora se verá complementada de forma definitiva xa para deixalo adaptado ás novas circunstancias de tránsito.